O xuvenil BDS de Chantada perdeu contra o Cidade de Ourense por 2-1. Os de Melendo comezaron perdendo por 2-0 e non foron capaces de darlle a volta ao marcador, aínda que Noé recortou distancias ao transformar un penalti. Foi un mal partido noso. Estuvemos traballando durante dúas semanas unha serie de aspectos que despois no partido non fomos capaces de leválo á práctica. Achaco a eso máis ben a derrota. Foron 2-1, perdemos, non salimos centrados ao partido, tuvemos dous fallos bastante claros, costaron-nos dous goles. Despois intentamos acortar a diferencia, de feito chegou cun penalti, pero bueno, o traballo no partido non foi bon. O xuvenil B comezou moi ben a Copa, pero levan unha xornada na que os resultados non acompañan. Aínda así, o adestrador confía nas posibilidades do equipo. Sí, claro que sí, quedan aínda unha volta case enteira, menos este partido que foi o primeiro da primeira volta. E bueno, esperamos aí, nada, ir partido a partido e se ao final dan as contas, de momento podes, así que non renunciamos a nada. Cal é o seguinte partido? É contra o Arenteiro B aquí na casa. Na primeira volta ali ganámoslles 4-6, un partido algo tolo, pero bueno, esperemos que aquí tamén se facemos o que en principio estamos adestrando todos estes días, que podemos sacar algo positivo. O que si gañou foi o xuvenil A, que se impuxo a domicilio contra o Gran Preña por 2-3. Os de Juan xogaron cun home máis desde o minuto 50, pero a vitoria xa se fraguou dende o principio, xa que no minuto 10 Xende abriu o marcador para os chantadinos. No minuto 32 empatarían os locais, que 5 minutos despois adiantaríanse no marcador poñendo o 2-1. Xa na segunda metade os chantadinos empataban por medio dunha falta directa de Cristian. No minuto 82 Manute sentenciaría o encontro, ao aproveitar un rexeite e facer o 2-3 definitivo. Tamén en xuvenís, o Taboada impúxose na casa do Guitiriz por 3-4. Os xogadores de Roi gañaron un importante partido que resolveron con 3 goles de Johnny e un de Diego. O Taboada vai no 10º posto con 7 puntos. O vindeiro partido será contra a Residencia B, un equipo que non llelo poñerá nada fácil, xa que os visitantes chegan no 4º posto da taboa. Será un partido intenso no que cada equipo loitará polas súas metas, o Taboada para fuxir dos postos de baixo e os visitantes para afianzarse nos postos altos da taboa. E por último, os cadetes dese de Chantada cadaron un importante empate na casa do líder, o Ourense A, que segue sen perder. Os goles non chegaron ata a segunda metade. Adiantaríanse os locais, que puderon sentenciar en varias contras que parou moi ben Ferreiro. Na derradeira xogada, un saque de esquina na que Dani metería un gol directo e deixaba o partido empatado un tanto.